Bueno, a verdade é que o Concello volcouse moito con nosotros. Eu penso que as instalacións son pois, privilexiadas, non? Tanto pois, o entorno que ten, como a calidade de area, como todo. A verdade é que estamos moi contentos de poder traballar aquí. Bueno, a verdade é que eu penso que é un paso moi importante, non? Porque xa o ano pasado foi a primeira experiencia que tivemos aquí, pois para desarrollar o deporte, que realmente aquí en Galicia está un pouco todavía en pañais, pois é moi importante, non? Ademais, que vese que os rapaces pois, acollen moi ben o deporte, non? Acollen moi ben todo tipo de remates que hai, experiencia que levan en él, non? Eu creo que é moi importante porque xa te digo que traballando un poquito a canteira vai ser moi importante para o futuro. A entrenar a selección galega. Eu creo que, pois, o que che digo, é un sitio moi bo para entrenar porque temos unhas instalacións moi adecuadas para elo e para os rapaces vai ser moi importante porque eles van a poder ver un pouquiño pois, como é o deporte en si, o deporte de verdade. Nada, a corto plazo o que temos a selección española é a final da Liga Europea en Torredembarra e a partir de aí o clasificatorio para o Mundial. Entonces, bueno, pues, vamos a intentar volver a chegar ao máis alto do Mundial.